Moi buenas tardes a todas e todos. Bo día a todas e todos. É unha gran alegría e unha profunda emoción darvos a benvida a este primeiro Congreso de Executivas de Galicia. Un encontro que nace co propósito de poñer en valor o liderado femenino, de crear espazos de encontro e reflexión e de visibilizar o papel decisivo das mulleres no desenvolvemento económico e social da nosa terra. Permítanme, en primer lugar, trasladar mi más sincero agradecimiento a las autoridades que hoy nos acompañan en este momento y nos acompañarán a lo largo de la jornada. La conselleira, directores xerais, subdelegación de Gobierno, delegación de Gobierno, representantes de las diputaciones, concellos, universidades, confederaciones y demás autoridades. Su presencia es una muestra del compromiso institucional con la igualdad real de oportunidades y con la promoción del talento femenino como motor de progreso. Gracias por estar aquí y por respaldar con su apoyo la importancia de este proyecto. Quiero agradecer también la colaboración y el patrocinio de todas las entidades, empresas e instituciones que han hecho posible este congreso, como ya han dicho las presentadoras, Xunta de Galicia, Delegación de Gobierno, Paradores, Caixa Rural, Control Vertical, Grupo Breogán, SEAL, Gadis, Galaica, Coca-Cola, 15.000, Bosquia, Elsa Muñiz, Gingerly Marketing, Siva. A súa implicación demostra unha visión compartida, a dunha Galicia moderna, aberta e competitiva, que entende que a diversidade e a igualdade son piares fundamentais para un crecemento sostible. Hoxe, ao celebrar 15 anos sementando referentes, cada unha de nós é parte desa semente que xermina en novas formas de liderado e compromiso. E como toda semente responsable coa terra que a nutre, este congreso medirá a súa pegada de carbono da man de Galaica, porque sementar futuro tamén significa facelo de maneira sostible. O resultado publicarase a final de ano. A miña gratitude esténdese a si mesmo ás nosas socias, mulleres valentes, comprometidas e xenerosas que co seu esforzo e o seu exemplo dan sentido a esta organización. Grazas polo seu traballo diario, por crer no valor da unión e por inspirar a tantas outras mulleres para seguir avanzando. E, por suposto, grazas a todas as persoas que hoxe nos acompañan neste auditorio, executivas, empresarias, profesionais, estudantes, representantes da sociedade civil, sobre todo con este bo tempo que fai. A súa presencia e o seu interese son a mellor proba de que esta era un espazo necesario. Este congreso nace con unha vocación clara, ser un punto de encuentro e de impulso. Un lugar donde compartir experiencias, conocimientos e inquietudes, donde tender puentes entre generaciones y sectores y donde reforzar una red de mujeres líderes que contribuyan activamente al futuro de Galicia. Hoy abordaremos temas clave para la competitividad y el progreso, innovación, digitalización, sostenibilidad, igualdad y conciliación. Pero, más allá de los contenidos, lo más importante será el espíritu de colaboración, la inspiración mutua y la energía positiva que aquí se generará. Porque cada vez que una mujer alcanza un logro profesional, abre camino para muchas otras. Y cada vez que una organización apuesta por el liderazgo femenino, gana no solo en equidad, sino también en talento, en productividad y en visión de futuro. Ao longo destes 15 anos, Executivas de Galicia converteuse nunha organización clave na promoción do liderado femenino e na creación de espazos onde as mulleres galegas poidan ser visibles, recoñecidas e acompañadas. Dúas das súas iniciativas máis destacadas, o Directorio de Referentes Galegas e o Programa de Executivas Júnior, representan a perfección o espírito do noso lema, sementando referentes. O Directorio de Referentes Galegas é unha plataforma pioneira que reúne e visibiliza centos de mulleres profesionais galegas con trayectorias exemplares en múltiples ámbitos: ciencia, empresa, tecnoloxía, cultura, administración, deporte. O seu obxectivo é claro, mostrar que existen referentes femininos reais e próximos para inspirar as novas xeracións e combater a falta de visibilidade das mulleres nos espacios de decisión e prestixio. É a primeira semente, facer visibles as que abren camiño. O Programa Executivas Júnior, pola súa banda, acompaña as mozas que están a dar os seus primeiros pasos profesionais, ofrecéndolles mentorización, formación, rede e apoio para desenvolver todo o seu potencial. Así, estas novas profesionais transforman a inspiración en acción, converténdose nas futuras referentes que continuarán este ciclo. É a segunda semente, cultivar o talento e o liderado de mañá.
En conxunto, ambas iniciativas materializan o sentido profundo de sementando referentes. Visibilizar o talento feminino, fortalecer as redes de apoio e asegurar que cada xeración atope espellos nos que mirarse e raíces nas que medrar. Porque cando sementamos referentes, sementamos futuro. Galicia é unha terra de talento, de esforzo e de constancia. Ao longo da nosa historia, as mulleres galegas fomos motor de cambio nas nosas familias, nas nosas comunidades e tamén nas nosas empresas. Hoxe, queremos que ese liderado, tantas veces silencioso, sexa visible, recoñecido e celebrado. Desde Executivas de Galicia traballamos cun obxectivo moi claro: contribuír a que a igualdade de oportunidades sexa unha realidade palpable. Queremos unha Galicia onde cada muller poida desenvolver todo o seu potencial sen barreiras nin condicionamentos, onde o liderado feminino sexa natural e visible en todos os ámbitos de decisión e onde o mérito, a preparación e a capacidade sexan sempre os únicos criterios de avance. Queridas amigas y amigos, este primer congreso es solo el comienzo, es el punto de partida de un movimiento que aspira a dejar huella, a construir alianzas y a generar impacto real en nuestra sociedad. Os invito a aprovechar cada momento, a participar activamente, a escuchar, a aprender y, sobre todo, a compartir. Estoy convencida de que con el talento y la energía que hoy se reúnen aquí saldrán ideas, proyectos, sinergias que harán de Galicia un referente en liderazgo femenino y en desarrollo sostenible. Benvidas e benvidos ao primeiro Congreso de Executivas de Galicia. Moitas grazas a todas e a todos.